Ola, cascarilleiros. Un día máis imos facer un vídeo relacionado coa sintaxe, que xa vos comentei que a min non me entusiasma nin se me dá demasiado ben, pero ao noso director de marketing, a quen non podo nomear, el autocítase nos guións, pero non o podo nomear, gustalle, entón está me mandando guións e mesmo producción gráfica para os vídeos, daquela non lle podemos dicir que non. Imos ver hoxe a frase. A frase tamén se coñece como sintagma ou grupo de palabras. Isto non nos debería xerar confusión porque sempre estamos a falar do mesmo, un enunciado non oracional, é dicir, que carece de verbo. Mais eu considero que estas diferentes denominacións constitúen unha das dificultades da sintaxe, porque dependendo do profesor que nos toque ou da escola que siga ese profesor, utilizan unha nomenclatura ou outra e iso ás veces resulta confuso. Mais nós non nos imos deixar asustar por iso e imos comezar. Aquí tedes a definición. Unha frase, sintagma ou grupo de palabras, é unha unidade lingüística con sentido e sen verbo que desempeña unha función determinada dentro da cláusula ou dentro de outras frases. Como vistes, a frase ten unha función determinada na cláusula que xa comentamos no vídeo anterior. O paso seguinte sería ver os tipos de frases. Por unha banda temos as frases simples, que non teñen outra ou outras frases no seu interior, por exemplo, a cheminea, que sería unha frase nominal, ou, como dixemos antes, poderíamos denominar frase, sintagma ou grupo nominal. Se tivésemos outras componentes, sería unha frase adxetiva, ou un sintagma ou grupo adxetivo, ou mesmo adverbial. E por outra banda, temos as frases complexas que teñen no seu interior outras frases. Por exemplo, a cheminea da fábrica sería unha frase nominal complexa que contén a frase preposicional da fábrica no seu interior. Algunhas frases están compostas por un núcleo que pode desempeñar por si só a mesma función que desempeña toda a frase, é dicir, nunha frase sustantiva o núcleo sería un sustantivo, no exemplo que temos aquí, pescada cocida, o núcleo sería pescada, que como sustantivo pode desempeñar a mesma función que desempeñaría toda a frase sustantiva. Frases adxetivas nas que o núcleo é un adxetivo e frases adverbiais nas que o núcleo é un adverbio, como sería o caso de moi cedo. Neste caso, o núcleo sería moi, que é o adverbio, e no caso de ben cocida, pois obviamente cocida sería o núcleo da frase adxetiva porque é un adxetivo. Hai outro tipo de frases nas que non hai núcleo, senón que están formadas por dous constituíntes que son necesarios na frase, mais a diferenza coas anteriores é que ningún destes constituíntes pode substituir a frase inteira. En primeiro lugar, temos o caso das frases nominais, que están formadas por un sustantivo, pero a diferenza da frase nominal necesita ademais que a inicie un artigo ou un adxetivo determinativo, é dicir, un demostrativo, posesivo, indefinido, numeral, relativo, interrogativo ou exclamativo. O sustantivo compre a función de nominal e o outro elemento sería o determinante. Neste caso, o determinante é varias e o substantivo é persoas. Por outra banda, temos as frases preposicionais que están formadas por un relator que sempre é unha preposición e por un termo. Neste caso, con patacas, con sería o relator e o substantivo patacas sería o termo. Para rematar, que xa vai o vídeo quedando máis longo do que a min me gusta, imos ver a función de modificador. É unha función que aparece no interior das frases. Os modificadores cualifican a un sustantivo, a un adxetivo ou a un adverbio. E as unidades que poden desempeñar a función de modificador son as seguintes. En primeiro lugar, podemos ter un adxetivo ou unha frase adxetiva. Por exemplo, merquei unhas zapatillas caras, onde zapatillas caras é a frase e cara sería o modificador. Neste caso, como vedes, o adxetivo modifica a un sustantivo. Tamén pode funcionar como modificador unha frase preposicional. Esta casa de madeira é moi bonita e o modificador sería de madeira, de acordo? Que é unha frase preposicional. Sin embargo, toda a frase sería unha frase sustantiva na que no interior atopamos o modificador. Por último, podemos ter tamén como modificador unha cláusula. O rapaz que veña conmigo está na miña clase, onde rapaz que veña conmigo
é a frase e que veña conmigo sería o modificador. E así rematamos. O mérito deste vídeo é do director de marketing, que fixo o guión completo máis algunha das imaxes de explicación. Eu sempre teño a sensación de que me explico regular para a sintaxe, agardo que vos resultara clarificador e nada, para o próximo seguiremos, porque a verdade é que a vosa acollida e os vosos comentarios son moi motivadores, estades sendo ben riquiños e eu vou volo dicir así. Se me permitides tamén, aproveito para saudar a 3 persoas que sei que andan por aí detrás. Sara, Javi e máis Héctor. Graciñas a todos.